conselleira de Sanidade coa esperanza de que se exerza como tal, de que en algún momento decidira facerse cargo das súas obrigas e respostar na Cámara como obriga o Estatuto de Autonomía de Galicia, satisfacer a demanda de información dos parlamentarios e parlamentarias da Cámara como amparo ao regulamento, dar contas do que é a súa xestión ao fronte da consellería. Pero nada disto sucedeu. É intolerable a negativa continua facilidad os datos que se piden, a respostar as preguntas que se fan, a justificar con datos solicitados a xestión ante unha interpelación. É intolerable que se sigan negando a respostar ou que responden con calquera outra cousa. É intolerable porque o que denota é pura arrogancia. Crese a señora consellera de Sanidade que os integrantes da consellería están por enriba nosas, por enriba dos traballadores e traballadoras de Sanidade e que tamén están por enriba dos galegos e galegas. Que se poden permitir non respostar na Cámara porque son o goberno e polo tanto fan o que queren. Esa é a súa concepción da democracia, o mero sentido do dereito a votar e logo absolutamente nada. Logo cheque en branco durante 4 anos. Ante a súa desinformación e opacidade, nos continuamos defendendo a transparencia, solicitando datos da súa xestión e facendo propostas. Por segunda vez defendemos xa nesta Cámara unha moción na que solicitamos que se audite as listas de espera no Servizo Galego de Saúde para coñecer a realidade, para saber cantas persoas de verdade hai agardando nesas listas, para destapar esas listas ocultas que denunciaba o señor Feijóo cando era oposición e que non facilita cando é goberno. Queremos saber canta xente hai agarrando para ser operada, canta xente agarda por consultas, por segundas consultas de atención especializada, canto tempo levan e canto tempo tarda xente en poder realizar as probas que se lle piden. Pedimos por terceira vez os datos referidos aos centros, aos traslados de centros públicos a centros privados. As anteriores veces negáronse a informar. O pasado pleno, señora Mosquera, tivo o atrevemento de afirmar que non existe ocupación en todas as camas do Servizo Galego de Saúde e que por iso poden pecharlas. Sen embargo, non explicou tampouco como se calcula esa ocupación. Non explicou como pode ser que se ela sostiña que non estaban ocupadas o 100% das camas que continúen existindo interminables listas de espera cirúrxica. Non explicou como pode ser que a Xunta defenda que non se ocupa 100% das camas e que ao mesmo tempo estén instauradas de forma habitual os colapsos nas urxencias motivados en moitos casos tamén por a propia falta de camas. Non explicou como Sanidade pode dicir que non se ocupan o 100% das camas e que ao mesmo tempo continúen dándose os traslados a centros privados. Por iso preguntamos tamén, solicitamos nesta moción que se traslade información relativa a estes traslados, o número de traslados. Seguen sen respostar tamén sobre o número de persoal e diferentes categorías en cada área de xestión que desfruta das vacacións en período estival e cantas son cubertas. Hoxe solicitamos, ou propoño que se trasladan os datos, por cuarta vez esta mesma información. A cuarta vez é un escándalo. O Partido Popular non quere facilitar a información, quizás, porque a escasez de cobertura das vacacións indicaría a medida en que se está a esquilmar a sanidade pública e, polo tanto, prefiren ocultar esa información. Solicitamos nesta moción por enésima vez tamén os datos sobre o número de camas pechadas que se van pechar en cada hospital público durante os 22 meses e os criterios que se seguen para ese peche. O pasado ano, segundo a señora Mosquera, no pasado pleno, pecharon o 14% das camas. Unha barbaridade, unha obscenidade que esta señora pode vir aquí a dicir e a presumir de esta xestión. Unha xestión de criterios económicos. Como a máxima responsable da sanidade pública no noso país pode dicir que manter todas as camas pechadas en verán é un derroche? Iso é o que dixo no pasado pleno. Como se pode manifestar tanta falla de ética e falla de actitude para a xestión dun servizo público como a manifesta esta persoa? Como pode dicir, trasladar, que un luxo ter abertas as camas cando hai listas de espera e cando hai colapsos tamén nos meses de verán? Señoría, semella que en Galicia enfermamos por enriba das nosas posibilidades. Non teñen vergoña ninguna. Nin vergoña, nin tampouco ningún tipo de plan de xestión. Que estrategia segue para decidir ese peche de camas? Se cada ano lle toca a
a un servicio diferente, no sabemos en función de qué. Si a propia señora Mosqueda foi quen de defender no pasado pleno unha cousa e a contraria. Primeiro dixo que se pechaban unidades de hospitalización, é dicir, servizos, para uns minutos despois dicir que non se pechaban os servizos as unidades enteiras. En que quedamos? Non teñen ni idea de como se xestiona a sanidade pública. E quixemos saber tamén, como dixen, de que maneira se calcula a ocupación das camas. E, por suposto, o sexto punto da moción propón, exiximos, que se evite ese peche de camas sustituindo o persoal. Non é de recibo que durante os verán, cando hai tamén colapsos, que mentres persisten as listas de espera, poidanse permitir o luxo, eso sí que é un luxo, de pechar camas dicindo que é un derroche. Pedimos que eses datos de contratación teñen que ser públicos e que quede constancia de que no caso de que algún profesional especialista determinado, moi especializado, non poida ser cuberto por mor de esa especialización necesaria, quede constancia pública e notoria. Porque o que se fai e o fixo no pasado pleno é sempre utilizar a excusa de que hai profesionais que non se poden sustituir. O problema é que cando se pregunta cales e cantos, nunca dan o dato, porque non é certo, eses profesionais son unha minoría a respecto da totalidade dos profesionais sanitarios. É máis fácil utilizarlo como excusa para dar a entender que realmente non se pode sustituir o persoal sanitario, cando a realidade é que hai moitas persoas no paro que queren traballar na nosa sanidade e non poden. Ao final, o que non queren é que a xente poida coñecer a realidade, porque a realidade é que están rematando coa sanidade pública. Como é posible que un señor que representa os intereses dun lobby privado como ese DISA, que defende a implantación de empresa privada dentro do sistema público sanitario, di abertamente, non o invento eu, poida ser agora mesmo o novo director de asistencia sanitaria do Servizo Galego de Saúde? É unha desvergoña. Como pode ser que a propia consellera e o resto de altos cargos desta Consellería de Sanidade, que en teoría debería defender a sanidade pública, participe das actividades dese lobby privado? Que explicación hai ante iso? Como pode ser que un cargo da Consellería de Sanidade participe mañá mesmo en Barcelona con AEO, unha asociación, un lobby que defende os intereses das grandes empresas de holdings, como pode ser o propio Corte Inglés, que además xestiona datos informáticos relacionados coa sanidade, como pode ser Alcampo, como pode ser Mercadona, como pode ser un montón de empresas privadas? Que pinta ese señor, ese responsable de sanitario, ese alto cargo da Consellería de Sanidade, pois con estas empresas, cando ademais resulta, ou casualidade, que é o responsable de Innova Saúde e do Hospital 2050. É dicir, a innovación que está sendo absolutamente e totalmente privatizada. É dicir, estamos traspasando en un espolio do patrimonio público a empresas privadas, e aquí se fai sin ningún tipo de problema, é dicir, públicamente. Claro, evidentemente, como a maior parte das galegas e galegos non se enteran, desgraciadamente, porque isto non se publicita a bombo e platillo, como outro tipo de cousas, de que estas persoas participan en lobbies empresariais e en lobbies de presión para a privatización da sanidade, pois isto, evidentemente, non se traslada á opinión pública. Isto é o que é, é a facilidade, a facilitación da porta xiratoria das privatizacións e do espolio do patrimonio público. Eu o dixen no pasado pleno que a consellera é colaboradora imprescindible para ese espolio do patrimonio público, e hoxe cada vez nos queda máis claro. Polo tanto, hoxe, por enésima vez, solicitamos información da Consellería de Sanidade a través, esta vez, dunha moción, datos que deberán ser públicos, que non deberamos nin ter que pedirlos por cuarta, por quinta ou por sexta vez. Aquí, datos que entendemos que o que van facer é confirmar esa despatrimonialización do Servizo Galego de Saúde e, polo tanto, o espolio do patrimonio público. Entendemos que, precisamente, pois, como é así, ese é o motivo polo cual non queren nunca facilitar eses datos. Vostedes verán que famose atenderemos os seus posicionamentos, pero entendemos que, unha vez máis, votarán en contra de facilitarlle a galegas e galegos a información a que teñen dereito.